Dentro desta convocatoria fixemos especial fincapé nun elemento que eu considero que é fundamental e que vai a supoñer un pulo importante para o noso GDR, o que chamamos o Bono Activa Rural, dotado con 18.000 euros en 2 anualidades e que vai a permitir que pequenos emprendedores con ideas claras sobre que tipo de negocio queren levar, pois simplificando moitísimo todo o procedimento para a concesión de subvencións, poidan acadar nun tempo récord axuda para os seus proxectos. Calquer emprendedor o que quere é ter canto antes a súa idea transformada en realidade, e isto creo que é unha magnífica ocasión. Hai que ter tamén en conta que nesta convocatoria a cantidade que a Xunta de Galicia a través da GADER destina a este bono activa rural multiplicouse por máis de 2, pasando de escasamente 300.000 euros a sobrepasar os 840.000 euros, co cal consideramos que é unha aposta decidida por esta nova maneira de facer proxectos realidade.